O reforzo da fachada e o teito, a renovación da cuberta da dársena ou a reparación dos canalóns da cuberta do edificio foron algunhas das obras levadas a cabo na estación de autobuses Noiesa. Unha actuación presupostada nuns 180.000 euros e que forma parte do plan Renove executado pola Xunta en toda a comunidade. Segundo sinalou a propia Etel Vázquez, a actuación ten principalmente dúas finalidades: mellorar o servizo que se lle presta aos viaxeiros e contribuir ao fomento do transporte público. Estamos a falar dunha actuación que se enmarca dentro do plan Renove da Xunta de Galicia para renovar as estacións de autobuses en Galicia, facer instalacións máis eficientes, mellores e tamén fomentar o transporte público, polo tanto actuar en infraestructuras, ademais de actuar na mellora de servicios. Saben que Noia foi un dos concellos no que implantamos a primeira fase do transporte metropolitano, unha primeira fase do plan de transporte que contribuiu a que boa parte de Galicia non se quedara sen transporte e seguera mantendo o transporte público. Aquí en Noia, eu creo que podemos decir que mellorou de forma importante o transporte público, un incremento do 50% na mellora dos servicios e tamén con esa nova modalidade de bus compartido, 3 liñas de transporte escolar que poden utilizarse esas plazas baleiras para que podan usar os veciños da zona de Noia. O alcalde noiés, Santiago Freire, agradeceu o apoio da Xunta na realización desta importante actuación, que non é a única, segundo el, que desenvolve a Administración Autonómica no municipio. É evidente que a estación de autobuses era unha antiga demanda, un edificio de máis de 20 anos que tiña unha serie de deficiencias, así yo plantexamos no seu momento para que o tivese en conta e por eso entendemos que esta foi unha resposta rápida por parte da Consellería. A Conselleira anunciou tamén un investimento de preto de 300.000 euros na reforma da travesía de Noia, o que suporá unha mellora na seguridade viaria e favorecerá a mobilidade desta área, concretamente no treito comprendido entre a propia estación de servizo e a igrexa de San Bernardo. Está prevista tamén darlle continuidade á senda executada na AC 550, no lugar do Horro, a que se destinarán preto de 40.000 euros e cuxo inicio das obras se agarda para este primeiro trimestre do ano. Tamén temos previsto en materia de seguridade viaria, como teño falado co alcalde, pois a mellora da travesía na estrada C311, a travesía de Noia, son 280.000 euros que dende a Xunta de Galicia imos a invertir. Temos o proxecto xa ultimado, polo tanto agardamos que neste primeiro trimestre podamos iniciar a contratación das obras e tamén pois a continuidade da senda do Horro, que será un novo investimento a sumar pois a senda xa executada e darlle continuidade con 40.000 euros tamén para iniciar este primeiro trimestre deste ano.